y para nuestra sorpresa la intervención no se pronuncia sobre ello en su informe, que sin duda es lo más importante. Pero no solo sorprende este hecho, sino también el hecho de que se utilice el exceso de financiación afectada en conjunto para pagar esas facturas, sin que se desglose de dónde se saca este exceso. La anterior intervención incluía un estudio de la totalidad de los proyectos de gasto con financiación afectada que existían en la cuenta general de cada ejercicio, por lo que existe un desglose proyecto a proyecto. Eu podo admitir, non, que o Partido Popular e o seu grupo municipal non estexa de acordo con o reconhecimento desde un punto de vista político, faltaría máis. O que sí que non podemos admitir é que fale de falta de legalidade. Afirmar este tipo de cuestións é unha de dúas, ou non é a documentación que forma parte do expediente ou ir a este pleno a mentir. E digo isto porque a señora interventora no seu informe no que responde ás alegacións presentadas polo Partido Popular dice claramente no seu punto número 3 que se estima que o expediente de modificación de crédito aprobado provisionalmente en sesión do 11 de novembro de 2020 se axusta a legalidade e a realidade deste concello. Por lo tanto, como non se ve a documentación ou se ven a este pleno a mentir. Sabe que o Partido Popular sí que lee o expediente, o sabe perfectamente, o que o Grupo Popular, evidentemente, asesorase tamén con interventores de carreira e lle explican a situación, lle mandan o seu informe e lle dan a súa opinión, e esa opinión é que a que nos facemos nosa neste momento, e, por lo tanto, é a opinión que defendemos, non é por outra cousa, simplemente que a defensa de se nos creemos esos informes que nos dan da legalidade. Muy bien.